A miña xente de YouTube, hola outra vez. Marcho, marcho. Oxe, o vídeo vai sobre a miña volta a Irlanda. Bella. Todo iso que escoitades por detrás é Sarabia. Vai un tempo increíble, a verdade. Marchamos! Xa estou no coche. Son as 11 da mañá. Chegaremos a Compostela sobre as 12:30 ou menos cuarto. E nada, ata aquí este mes, non? Tararara, tarará. Xa estou en Compostela, efectivamente, como pudestes ver, e vou facturar a maleta e xa entrarei. Marcho, marcho. Control pasado xa estou dentro do aeroporto. Vou intentar que me dé a tempo de voltar ver a Noa, que é a marcha para Barcelona. Mira cando entrou e agora mesmo está embarcando o seu voo, así que a ver se me dá tempo de volver vela antes de marchar. Marchamos, marchamos. No. E sabedes o mellor, non vou só ata Cor, porque atopei na entrada do aeroporto a unha chica, a Sandra, que tamén está facendo obras en Cor, e efectivamente facemos o mesmo proxecto, ata non se pesa tal Cor, así que xa teño acompañante. Xa no avión con este sitio privilexiado, efectivamente, e agora 2 horiñas de voo, que en realidade polo espazo temporal de Reino Unido é unha nada máis, así que chegarei a Stansted sobre as 4:30 ou así que vémonos. Non sei que me pasa, que estou máis nervioso desta vez, que xa sei a onde vou e xa máis ou menos controlo, que era outra. En fin. Ai, o único que espero é que non me doa a cabeza pola presión e listo. E que sexa o que teña que ser. Vale? Xa en Londres, aquí estamos. Imos tomar agora un café e no persoal un chocolate ben quente e agardar ata o seguinte voo. Chao, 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 chao. Oh, aí vai. Ui. Control pasado. Así que agora só queda ir ata a porta de embarque e agardar polo noso voo e xa chegamos a Irlanda. Estou canso, quero chegar xa a miña casa. Estou eu só hoxe. En fin, a agardar aquí unha horiña e pico. Marchamos, marchamos. Xa estou no avión e que non adivinades onde me tocou. Na saída de emerxencia, perfecto. Tamén vos direi que un sitio premium, teño aquí un espazo. Uf, nin nos meus mellores ollos. Aterramos, Imos agora polas maletas e agardar polo bus para ir ata o centro. La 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 la. Olé, perfecta. Na casa.
Chao, chao, chao. Xa me despedín de Sandra, como vistes. Jaja, ela é a mellor, a verdade. Menos mal, acompañoume toda a viaxe. E agora o problema non é ese. O problema é que teño que coller o bus, o 202 ou o 202A, que me achega ata casa e, segundo a aplicación, tarda 10 minutos e aquí non aparece. E aquí o máximo non aparece ningún bus deses e aparece un dentro de 25 minutos. Que? O do transporte público aquí en Irlanda, a verdade é que é unha cousa bastante especial, a verdade. Pequena victoria para min. Agora sí que sí, estou de camiño á miña pequena urbanización, á miña casa, á miña cama, despois desta longa viaxe. Así que chegarei, farei de cear, cerrarei e irei para a cama porque estou sendo bastante cansado. Thank you. Xa estou, xa estou! Xa estou entrando na miña urbanización. Así que, chicas, cheirades iso e a dicir a calor da casa, mais non, porque leva 3 semanas sen calefacción e sen absolutamente nada, así que vai dun frío que vou cagar por min, vamos. Xa na casa, xa na casa, xa na casa. Menos mal, despois de 12 horas de viaxe. Coa maleta xa na habitación, vou colgar este pedazo calendario de Lara na cociña. Aí vai quedar perfecto. Aquí está un non cociñando. Cociñando que, efectivamente, pasta con atún, porque este é o menú cando chegas a Cork ás 11 da noite con todo pechado despois de estar un mes fora, claro. Por certo, pasta con atún é un chan roto. No, chicas, a verdade é que un día completo. Se vos digo que chego eu todo contento a cociña e tal, o meu calendario non sei que, colgo aquí e tal, vou facer a cea, escoito. Clar! Eu! Ai! Pois efectivamente parece ser que as baldosas da cociña como que se levantaron e agora teño unha baldosa rota e mañá terei que chamar a propietaria da casa e dicirlle: mira, que cheguei e pasou isto. Genial, non? Chego primeiro e son o primeiro, claro, que ten que facer xa xestións. O primeiro día de estar aquí. Socorro! E pois nada, xa ceei, xa estou na cama, editando o vídeo, por iso ainda non puxen o pixama. E ata aquí vai ser o vlog. Son as 12:30 aquí, é dicir, a 1:30 da mañá para vos. E vou dormir. Non podo máis. Vémonos no seguinte vlog de YouTube, xa non sei nin onde estou, de YouTube ou nun vídeo de Instagram, de TikTok. Podes seguirme en todas as miñas redes sociais, esas cousas. Perfecto. Chao, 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 chao. Fíxeme unha pasta con atún, porque efectivamente ese vai ser o menú de hoxe, porque non teño nada aquí, e rompín o chan da cociña. Un día completo.